Quiero comenzar esta lectura coa Penélope de Xoana Torres, un monumento poético ás mulleres e o feminismo. Un poema que reinterpreta o mito de Penélope, esposa de Ulises, e que Xoana Torres enfoca dende unha perspectiva feminista, outorgándolle decisión, acción, non espera, actúa, para rematar con ese último verso de Eu tamén navegar, que é un canto á liberdade e á capacidade de decidir da muller. Eu tamén quero, desexo, decido, podo, vou navegar. Penélope di así: declara o oráculo que a banda do solpor é mar de mortos, incerta, última luz, non terás medo, que ramos de loureiro erguen rapazas, que cor malva se decido acio, que acades disas patrias a vindimia, que amaine o vento e verás o viño, que sereas en voz a vela en embaten, que un sumario se xerfa polos cons. Así falou Penélope. Existe a maxia e pode ser de todos. Aquí hai tanto novelo e tanta historia, eu tamén navegar. Ben, moi bo día, un poema de Xela Arias, a autora quen se dedica ao Día das Letras Galegas. Titúlase Cristal. As tres deusas, a leona, a loba e a lagarta. Acaso non podemos ser deusas? Hai deusas cazadoras e deusas campesiñas. As primeiras son amazonas, as segundas son bruxas. Un. Tenso inunda o ruxir da besta felina cando, máis alá dos ollos, anuncia o festexo das fontes e os cervos pálidos. Así presaxia o ventre o húmedo latexar das túas brancas asas polas areas extensas. Dous. Teñen os ollos grises da loba o fulgor do fósforo, a finura da fibra tensa e a viaxe cambada da frecha. Ulisquea exquisita un aroma leve no ar de pelexo quente e tremoroso que chimpa, descuidado e brandísimo polas lameiras frescas. Así latexa o meu ventre esmeralda, asexando o ávido o docísimo crepitar da vida, que tan cálida se agacha no ouro calmo das tardes. Tres. Son a lagarta na pedra. O bandullo farto latexa fondo e lentamente. Durmo baixo o sol, os ollos sen párpados e sempre abertos. É mediodía. Bueno, moi bo día a todos e todas. Eu, en nome de Compostela Aberta, vou a recoller tamén algúns dos compromisos que a día de hoxe xa son acordo plenario do pasado mes de febreiro e que creo que son importantes recordar hoxe tamén en público. O pasado mes de febreiro, no pleno, acordamos, en primeiro lugar, que dos compromisos do Concello de Santiago de Compostela íamos a apoiar as mobilizacións e reivindicacións do movemento feminista galego para a celebración do día de hoxe, do 8 de marzo do ano 2021, nomeadamente aquelas que teñen que ver cos coidados, coa discriminación das mulleres no ámbito laboral e co respecto á condición sexual que cada persoa libremente elixa. Apoiar todas as mobilizacións que teñen lugar ao longo do día de hoxe. En segundo lugar, vixiar que as entidades adxudicatarias dos contratos do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Santiago, do SAF, para que cumpran co seu compromiso de retribuir adecuadamente ao seu persoal nos termos previstos polos convenios colectivos e que tamén favorezcan a estabilidade e calidade no emprego do persoal necesario para a correcta execución do servizo. E, por último, procurar e incrementar servizos e recursos para fomentar a conciliación para as familias e as mulleres con menores ao seu cargo do Concello de Santiago de Compostela. E respecto das empresas prestadoras dos servizos públicos, asegurar o cumprimento das medidas específicas de conciliación contempladas como obrigatorias na legislación vixente, nos pregos de condicións administrativas e as ofertadas como propostas innovadoras por parte das entidades adxudicatarias finais dos referidos servizos. Moitas grazas. Bos días a todos. Eu lerei un texto de Rosalía de Castro en castelán que está considerado como o primeiro manifesto feminista publicado en Galicia, probablemente tamén en España. Jamás ha dominado en mi alma la esperanza de la gloria,
ni he soñado nunca con laureles que oprimiesen mi frente. Solo cantos de independencia y libertad han balbucido mis labios, aunque alrededor hubiese sentido, desde la cuna ya, el ruido de las cadenas que debían aprisionarme para siempre, porque el patrimonio de la mujer son los grillos de la esclavitud. Yo, sin embargo, soy libre, libre como los pájaros, como las brisas, como los árboles en el desierto y el pirata en la mar. Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento, que se alza hasta el cielo y desciende hasta la tierra, soberbio como Luzbel y dulce como una esperanza. Cuando los señores de la tierra me amenazan con una mirada o quieren marcar mi frente con una mancha de oprobio, yo me río como ellos se ríen y hago, en apariencia, mi iniquidad más grande que su iniquidad. En el fondo, no obstante, mi corazón es bueno, pero no acato los mandatos de mis iguales y creo que su hechura es igual a mi hechura y que su carne es igual a mi carne. Yo soy libre, nada puede proteger la marcha de mis pensamientos y ellos son la ley que rige mi destino. Eu vou a ler un texto tamén de Rosalía de Castro, incluído no libro Follas Novas, publicado en 1880. E di así: ladraban contra min que camiñaba case sin alento, sin poder co meu fondo pensamento e a ponzoña mortal que en min levaba, e a xente que topaba, ollándome a mantenta do meu dor sin igual e a miña afrenta traidora se mofaba. E eso que nada máis que adivinaba, se os superan, Dios mío, pensei temblando, contra min volvera a corrente do río, buscando o abrigo dos máis altos muros, nos camiños desertos, ensangrentando os pés nos eixos duros, fun chegando ao lugar dos meus cariños, imaginando espantada, os meus meniños estarán xa despertos. Moitas grazas.